Os empresarios de Ribeira e os comerciantes da Praza de Abastos traballarán na man para fomentar a economía local. Hoxe presentouse a nova alianza entre asociacións que busca potenciar e revitalizar o comercio da vila. Mercado de Abastos e empresarios de Ribeira traballarán man a man dende hoxe para dar vida ao comercio da localidade. As asociacións chegan a un acordo histórico para atender pontes e elaborar campañas conxuntamente. Eu penso que é un objetivo positivo, en algo que vamos, tanto a Praza de Abastos como nós, estamos buscando mismo seguir dinamizando Ribeira, seguir potenciando o comercio, tanto pescaderías, carnicerías, todo o que conleva a Praza de Abastos. E, bueno, tamén nese sentido, pois, seguir tamén premiando fidelizacións aos clientes, no que eles, ao final, pois, van a estar incorporados nas campañas que levemos a cabo desde a asociación, nas tamén recibir tamén os bonos dos parking que desde a asociación tamén estamos trasladando. Eu penso que por a nosa parte é unha decisión moi importante, é un sumar máis para que Ribeira siga crecendo, para que tanto o comercio, restauración, hostelería, Praza de Abastos non siga morrendo, poder levar a cabo iniciativas en conjunto. Un acordo selado cos praceiros da vila que aspiran tamén a gañar forza na economía local. Que contara con nosotros para intentar que el comercio de Ribeira siga creciendo, que siga adelante e pouco máis que añadir tenemos, la verdad. Esta aposta polo comercio de proximidade e pola colaboración entre diferentes sectores é un dos puntos a resaltar para o Concello de Ribeira, que se congratula de poder contar con dúas organizacións desta forza na localidade. Esta nueva sinergia que se va a producir, digamos así, entre la Asociación de Empresarios y la Asociación de Placeros del Mercado Municipal. Todas las asociaciones siempre es en positivo, todo hace crecer. Como decía anteriormente el presidente, pues esta concejalía, este gobierno municipal está trabajando para conseguir ese, digamos, título de mercado excelente, que hay pocos en Galicia, y en eso estamos, con lo cual todo contribuirá. A nivel de mercado municipal, este gobierno pues está trabajando día a día, bueno, con su granito de arena en lo que puede ser. Hemos contribuido mediante la Asociación de Empresarios también, queremos recordar pues cuando fue la pista de hielo, ¿no? Esa contribución para potenciar tamén as ventas. Con esta colaboración estreita, a Asociación Empresarios de Ribeira pretende dar o mellor servizo posible á cidadanía da vila e aos visitantes e facer atractivo o comercio local. Creemos que isto é objetivo tanto para eles como para nós. Ao final, nós queremos implicar a eles tamén co comercio, coa hostelería, coa restauración, que ao final debemos ir todos polo mesmo camiño, que ao final o objetivo de todos é o mismo, dar servicio á cidadanía de Ribeira e que a cidadanía de Ribeira darlle actividades para que eles lle guste comprar e disfrutar de Ribeira, non? Ao final, iso é o principal. Tanto tamén na Praza de Abastos como nos comercios, nós seguimos facendo moito hincapié en entregar os bonos de parking que tanto eles dispoñen como nós, xa desde moitos anos dispoñemos,